Beber 2 litros de auga ao día. Cociñar unha receita nova cada semana. Aprender idiomas. Consumir 5 pezas de froita ao día. Ensinarlle algo novo ao meu fillo todos os días. Gústame ir ao súper. Chámome Kiko Arcas e son fotógrafo de natureza. Gústame que as miñas fotos sexan o máis natural posible. Son moitas horas de campo. A natureza é a miña paixón, a miña vida. En Sousas nos gusta a xente natural, tan natural como a ti. Tenemos un mes de mayo muy vitivinícola porque comenzamos con la Feria del Vino del Ribeiro el pasado fin de semana, después vino la xornada de portas abertas de la Ruta del Vino de Monterrey y ahora, bueno, pues siguen el resto de las rutas del vino que forman parte de esa primavera de portas abertas. De este tema, precisamente, hablaremos con Xosé Manuel Merelles, director de Turismo de la Xunta. Ya saben que la Xunta es quien organiza, en colaboración con las rutas del vino de las distintas DOs, este programa de primavera de portas abertas. Hablaremos de él, pero antes nos vamos a ir a la compra, porque, bueno, también estamos en el mes de mayo y es buen tiempo para disfrutar de unos buenos pescados azules. Me dijo, bueno, lo verán ustedes en esa pieza, Olga nos dice que ya está la sardina y la xouba de aquí a la venta, o sea que, bueno, una cosa riquísima. Pero bueno, lo veremos en la compra. Y luego terminaremos haciendo un resumen de lo que son las próximas rutas del vino, de esas primavera de portas abertas que nos quedan después de Monterrey está Valdeorras, Rías Baixas, Ribeira Sacra y Ribeiro cerrará la programación. Y con estos ingredientes y alguno más si nos queda espacio, les hemos preparado este programa para ustedes. Bienvenidos a Cousas de Comer. Estamos no supermercado aquí de Dr. Fleming, e como asesino que sempre volve ao lugar do crimen, eu volvo aquí a xunto de Olga despois de 17 anos. Bueno, sí, porque que foi a primeira vez, e volvimos moitas veces. Pois eu sigo no sitio, xa ves. Sí, nin tan mal. Estás estupendamente. Bueno, estou bueno, con máis anos, pero estou. Con máis anos, pero todos temos máis anos. Bueno. Eso é importante, eso que ter moitos máis aínda. Que vayan pasando, que vayan Exacto. pasando. Olga, estamos con Olga Vázquez, está aquí na pescadería. Bueno, tes un surtido, sempre tuveste aquí sí, un surtido temos enorme. Un pouco de todo o que podemos, que nos ven, que todos os días non hai de todo. Pero é unha zona boa e vendemos de todo. Podes poder pedir de todo, que sempre se vende unhas cousas máis que outras, pero sí, podes ter un mostrador variado. E hoxe puxémonos aquí ao lado do peixe azul, porque tes prácticamente todo. Bueno, porque hoxe é o peixe de temporada, a xente no inverno tamén, pero está moito mellor agora na primavera e no verán entón a xente anímase e compra, entón hai que ter do que a xente pide tamén. Claro, Eso. Está, tes aí, por exemplo, a sardiña, a xouba, que ademais xa son de aquí, non son do Mediterráneo. Xa son de aquí, a veces ven do Mediterráneo, pero agora xa empeza a haber da nosa algunha vez, sí. E ven o chincho, ven a cabala, ven a sardiña, temos un pouco de todo, todo sí. Todo. Mirei alí tamén uns sargos moi ricos. Unhos sargos moi ricos de aquí tamén, sí, da nosa zona. Sí. Bueno, o atún, o congrio, o pescadiño azul, o blanco tamén está bo, pero agora nesta época empeza a estar mellor o azul. De precio Eso. está bastante... Bueno, de precio non está como estaba hai uns anos, porque todo está moito máis caro, eso é e por desgracia tamén escasea, porque o xurelo nunca estuvo a 11 euros ou a 10 euros, e agora teñen un cupo moi baixo, entón é normal que as cousas se van disparando, aparte de outras cousas que xa vedes como está todo. Sí, claro. Eso. Pero bueno, é fundamentalmente a temporada da sarda, Da no? sarda, sí. Da Ahora estamos en plena época. Sí. Eso. E sardiña que ven xa... A sardiña xa empezou hai como un mes, máis ou menos. Sí. Xa empeza a medrar, viña moi pequena, pequena, pero agora xa empeza a vir un pouquiño mezclada, a ver se sigue medrando por San Xoán, que eso era ben que fora grande para poder asala. Sí. Eso, pero está moi boa de sabor, eh? Ti xa as Eu xa as probaches? probei, están moi boas. E que máis comeches? Sí. Así á brasa? Pois comina, non, á brasa aínda non, cominas en filetes rebozadas e cominas fritas Ah, esa é unha na casa. maneira máis sí. estupenda porque sí. a maneira de que non quede o cheiro Mira, na están moi cociña. boas. E se lle metes unha loncha entre filete e filete de xamón, sí. xa che digo eu que están riquísimas. Sí. Bueno, pois, xa saben, aquí temos pescado de abondo. Bueno, hai unha barbaridade, porque hai coruxos, aínda que xa sexan de fora. Bueno, son de fora, o de aquí da ría tamén ven a outro precio, pero tamén ven de vez en cando. Non hai todos os días, porque non entra na lonxa, non mo poden comprar, pero este da zona de Holanda é moi bo e témolo todos os días, sí. Para min o coruxo é un dos pescados favoritos. A min tamén me gusta, non lle ten nada que envidiar ao lenguado, por exemplo. No, non, gústame máis co rodaballo. Sí. Pero bueno, hoxe aí vamos a falar do peixe azul. E o peixe azul está en comida. Eso, Pois sí, E está de precio axeitado. E despois que a xente, hoxe todos temos problemas de colesterol, de corazón, cardiovasculares, do tipo que sea. Entón a xente tamén moito vaise a estes pescados porque favorecen un pouco, sabes? Sí. Axudan un pouco Axudan moito. a baixar o colesterol, axudan moito. Sí. Mismo no inverno, cando este pescado non está tan bo, a xente pois come salmón. Aquí véndese moito salmón tamén. Sí. Sí, este tipo de pescados azules todos. Todos, sí, é verdade. Antes, eu non sei se te acordas, cando eu era rapaz, o médico decía, fora peixe azul e aceite de oliva. Acórdome. E agora é todo o Acórdome contrario. deso, ahora estará ben estudiado, digo eu, porque eso, tú ves que os que traballamos en alimentación hai moitos anos, viches que foron cambiando, había cousas que eran malas, ahora son moi boas, e dis tú, bueno, ahora estará estudiada a cousa, va. Sí, Non sei. sí. Bueno, Olga, pois alégrome bueno, moito de volverte igualmente. a ver. Bueno, xa saben, se queren un bo peixe, aquí... Aquí o doctor Fleming. Exacto. Eso. Moitas gracias. Gracias. A pasada fin de semana comezou a Primavera de Portas Abertas en Galicia, unha iniciativa da Xunta focalizada nas rutas do viño das cinco DOs. Estamos con Xosé Manuel Merelles, que é o director de Turismo de Galicia. Bueno, a Xunta é a principal promotora desta iniciativa, non? Sí, a verdade é que levamos 15 anos organizando primeiro as xornadas de portas abertas nas rutas dos viños de Galicia e agora a primavera nas rutas, de portas abertas nas rutas dos viños de Galicia, tamén en colaboración precisamente coas cinco rutas do viño que están asociadas ás cinco DOs de Galicia. E a verdad que podemos decir que este xa é un produto de éxito, porque nada máis poñer a venda os bonos e as entradas para gozar no turismo deste produto tan pegado ao territorio, pois xa enseguida se consumen as plazas, non? É que ademais, por exemplo, o tema dos viñobuses, que saen das principais cidades de Galicia, pois para ir eso, a Monterrei, que foi a semana pasada e agora a Valdeorras, e despois, bueno, o resto, é que teñen uns precios que son de espectáculo, eh? Sí, a verdad que en estes tempos onde todo é caro. Sí, é un produto pois moi demandado. Sí. E ademais é un produto que axuda a desestacionalizar moito, porque estamos na antesala do verán, pero aínda no territorio non están os visitantes como no mes de xullo ou de agosto, e isto nos permite que territorios do interior, como son os territorios das catro denominacións de orixe de Ourense, pois poidan recibir durante unha fin de semana a numerosos visitantes que estou seguro que van regresar ao longo do ano, porque gozan duns viños de excelente calidade, están no territorio, coñecen a oferta de restauración e tamén a oferta de natureza que teñen estes territorios e que seguro que hai moita xente da que se achega nestas xornadas, pois. repite. Esta primavera de Portas Abertas está máis centrada no turismo interior, non? No turismo urbano que vai cara a ese espacio rural donde conviven pois as denominacións de orixen galegas bueno, e o seu patrimonio natural e tal. A verdad é que estamos moi satisfeitos porque son 91 establecementos nas cinco denominacións de orixe os que participan, dos cales 65 son adegas. Sí. Prácticamente unha 50 están nas catro DOs que teñen representación na provincia de Ourense. E ademais temos 32 autobuses, viñobús, que permiten pois uns desplazamentos óptimos por os territorios, de xeito que naide se ten que preocupar do desplazamento. Eso que ademais leva guía, non? Efectivamente. E son máis de 100, dun cento de actividades as que se poden que un pode realizar nestas cinco DOs durante estes cinco fins de semana, e eso pois permite o contacto dos visitantes co territorio, permite coñecer lagares rupestres en Monterrei, covas, as covas de Valdeorras, o patrimonio interesantísimo do Ribeiro, esa paisaxe maravillosa da Ribeira Sacra, que pronto esperemos que sexa patrimonio da humanidade, e eso, pois, penso que é impagable. Ademais, se os prezos son axeitados, pois sí, a demanda así está, que nos lo quitan de las manos. Non? Esto é, digamos que unha das principais actividades, porque logo o enoturismo tamén, isto axuda tamén a que o enoturismo funcione todo o ano, non? Sí, nós comezamos a traballar coas rutas do viño pois para fomentar ese produto que se chama enoturismo. E agora penso que xa estamos nunha época madura onde, ademais de traballar directamente cas rutas, nós, aproveitando os fondos da Unión Europea Next Generation, pois, creamos un plan de enogastronomía no que se investiron pois, casi 35 millóns de euros, dos cales pois ao redor de 7 millóns de euros foron destinados directamente a establecementos, a adegas, para fomentar o enoturismo. Tratábase de que as adegas se vencellaran con establecementos de restauración ou fixeran melloras estruturais que permitan pois acoller a visitantes interesados no enoturismo, polo que neste momento a situación de Galicia no ámbito do enoturismo é óptima para un desenvolvemento futuro e que poidamos estar á altura de calquera dos territorios vitivinícolas non xa só de España, sino do mundo, tendo en conta a calidade que teñen agora mesmo os viños galegos. Claro, aquí temos unhos viños que ganan premios e agora as bodegas tamén teñen que venderse, non? Porque ao final hai moita xente que disfruta máis dos viños cando coñece o seu territorio nos que se elaboran. Sí, e ademais hai que ter en conta que a variedade que ten Galicia, si dentro dunha propia denominación de orixe dun territorio vitivinícola hai moitos matices, moitas variedades de terreo, incluso de clima, pois todo eso se transmite nos viños e a verdade é que un pode estar facendo enoturismo en Galicia durante moito tempo sin que se canse de descubrir sabores, de descubrir paisaxes, de descubrir cultura, de descubrir a persoas, en definitiva, que van a acoller e que van a explicar ben de onde salen toda esa calidade dos viños que atesoura ahora Galicia. Antes falábamos dos buses dos viños, hai outra das campañas da Xunta, que é o dos trenes turísticos, na que aí tamén hai os trens do viño. Quero dicir sí. que isto, quero dicir que xa e sempre están ateigados de xente, quero dicir tamén. Este é un produto que naceu parello as xornadas de portas abertas nas rutas dos viños de Galicia, e a verdade é que tamén é un programa de éxito. Mágoa que non poidamos ter máis prazas, son 100 prazas por Por ruta, por viaxe, por traxecto, e adoitamos pois cubrir, que se cubren todas, a ocupación dos trens son dun 98%, son 2000 prazas, non? Ogallá houbera moitas máis, pero é certo que tamén é un tren, perdón, é un produto que aborda todo o territorio e fundamentalmente eleximos aqueles produtos nos que destaca Galicia, e un deles é o enoturismo. Hai unha ruta, un dos trens que máis ocupación teñen é o da ruta do viño de Ribeira Sacra Valdeorras, pero tamén hai unha ruta a Monterrei, outra que combinamos Ribeiro coas Rías Baixas. Sí. Ademais, Ribeiro co Condado, que é o Ribeiro da provincia de Pontevedra. Moi ben. E entonces son trens que sempre levan e hai unha estancia en Ribadavia, que é unha vila maravillosa. Sí, é certo. Entonces todo isto pois a nós nos posibilita que os visitantes entren no territorio dun xeito moi amplo e que se empapen deste territorio, nomeadamente interior, e que ademais pois, bueno, poidan coñecer vilas, podan coñecer lugares, adegas que van ser seguro reclamos para futuras visitas. Hai que sementar. Este é un produto que eu lle chamo de semente. De semente. Os ovos son de semente, sí. Para que a xente conozca o territorio e despois regrese. Pois sementado o territorio, ben regado co viño, isto ten que funcionar, sí, seguro, non? Sí, a ver, estamos satisfeitos, hai que seguir traballando, evidentemente, cos resultados turísticos do ano 2025, foi o mellor ano turístico da historia de Galicia, e tamén hai que decir que neste ámbito pois estamos vendo que cada vez o turismo está máis desestacionalizado, cada vez, grazas tamén a produtos como estes dous dos que estamos falando, porque permiten que ao longo de todo o ano pois haxa unha oferta. Entón, eso se traduce en que as visitas cada vez están máis espalladas ao longo do ano e tamén está máis desconcentrado. Non, xa non é só a costa, o territorio litoral galego que se beneficia da actividade turística, senón que os territorios de interior, Ourense, Lugo, son os que se están beneficiando ou están medrando de xeito absoluto máis turísticamente. Pois, Xosé Manuel, moitísimas grazas e bueno, que se repita o éxito este 2026. Pois veña, que se repita. Temos o antecedente de Monterrei, que funcionou moi ben, e esperamos que en todas o resto de os, que son as catro que restan, pois vaya tan ben como en Monterrei. Moi ben, moitas grazas. Grazas. Tras el primer fin de semana en la ruta del vino de Monterrey, ahora le toca el turno a Valdeorras, que protagoniza este próximo fin de semana un nuevo episodio de la Primavera de Portas Abertas de Galicia 2026. Alandeval, La Coroa, Roandi, Sampaiola y otras 10 bodegas más abrirán sus puertas para visitas gratuitas, tanto para las personas que acudan por su cuenta, como para los usuarios de los 8 servicios de Viñobús que partirán de las ciudades de Ourense, Vigo, Pontevedra, Coruña, Santiago y Ponferrada, los días 16 y 17. El enoturismo se combina en estas visitas con actividades gastronómicas y recorridos por el patrimonio natural y cultural, como el Parque de Anciña da Lastra, el Castillo de O Bolo, el Santuario de as Ermidas, también en O Bolo, o una ruta por el Camino de Invierno a su paso por Barco de Valdeorras y, por supuesto, paseos entre viñedos. Las denominaciones de la provincia de Ourense volverán a acoger otros 2 fines de semana más este programa enoturístico después de la cita de Rías Baixas. La semana del 23 y 24 será la de Ribeira Sacra el último fin de semana de mayo. Esta denominación, que comparten las provincias de Ourense y Lugo, se centrará, además de en la visita de bodegas y catas de vino, en rutas por los cañones del Miño y el Sil, visitas a localidades como Castro Caldelas y sus miradores como el de As Penas de Matacás, o recorridos por las pasarelas del Mao en Parada de Sil, y hasta un total de 12 actividades diferentes. Ya el Ribeiro cierra la primavera de portas abiertas de esta edición, el primer fin de semana de junio. Un total de 12 bodegas participan en esta edición, que se complementa con visitas al barrio judío de Ribadavia, al Museo do Viño de Galicia, visitas teatralizadas al Templo de la Vera Cruz, pícnic entre viñedos en Pazo de Toubes y, como elemento distintivo frente a las otras rutas turísticas, la experiencia termal en el Hotel Balneario de Layas. En este viaje semanal que hacemos por las cousas de comer, la gastronomía de Vigo y su entorno, hoy recalamos en Coqui, que es un restaurante, un bistró, una propuesta gastronómica que Alberto Fernández ha abierto pues hace poco tiempo, 7 meses, Sí, me decías. 7 meses, sí. Ya, estamos en la calle Castelar, en el número 8, y bueno, Alberto, tú ya venías ya bregado de cocinar en muchos fuegos. Sí, fui a formarme un poquito por ahí, estuve tanto en Atrio en Cáceres, en Casa Marcelo en Santiago, llegué a ser jefe de cocina de Casa Marcial en Asturias, en Arriondas, y luego, pues por cosas de la vida, se alinearon los astros y me volví, que tenía ganas de volver, montar algo. Trabajé una temporada para Rafa e Inés en Maruja Limón. Sí. Y luego surgió esta oportunidad, que siempre desde que inicié mi carrera siempre estaba ahí la curiosidad de abrir algo, y cuando surgió la oportunidad, pues sin pensarlo demasiado tampoco, llevaba un tiempo buscando local, pero cuando apareció este me gustaba mucho, siempre para mí la cocina vista es muy importante. Sí. Hablamos, ya que estamos metidos en esa harina, ¿cuál es así vuestra propuesta gastronómica para alguien que venga por primera vez? Vale, nada, es todo, ya, el concepto es el todo al centro para compartir, vale más o menos calculamos, son todo como tapas, calculamos que son 4 o 5 tapas por comensal para que esté bien, más un postre o lo que ellos decidan, pero más o menos una cantidad de 4 tapas. La idea es eso, que sea para el centro, para que fomente un poco que la mesa es todo para compartir, que sí, es para disfrutar. Son todo elaboraciones, aquí utilizamos... me gusta mucho la cocina tradicional, soy mucho de fondo, de guiso, me encanta. Y aquí tiramos de pimentón, de laurel, tiramos de sabores súper reconocidos, súper tradicionales. Lo elaboramos un poquito más, porque al final, bueno, tengo una formación y me gusta siempre darle un par de vueltiñas a las cosas. Y nada, ya te digo, en carta tenemos siempre como son 9, 10 tapas que mantenemos, vamos cambiando poco a poco, según un poco también la propuesta de la temporada. Y luego tenemos una cosa que llamamos fuera de pista, que no dejan de ser los fuera de cartas, que era una expresión que utilizaba mi antiguo jefe en Casa Marcial y me la apropié y la galleguicé un poco. Sí, sí, sí. Y es un poco jugando eso con la temporada, con cosas que nos van apareciendo, que nos gustan, y elaboramos eso, 3, 4 propuestas siempre fuera de pista. Para la gente también que ya nos está pasando, gente que está repitiendo, y la verdad que es un lujo. Y siempre tienen alguna cosilla más, siempre se quedan con los grandes éxitos que nos está pasando ahora tanto la croqueta, el entrecot de berenjena, el torto, la empanada, son cosas que están gustando mucho, la gente repite mucho y luego siempre se anima y prueba un par de cosillas nuevas. Por ejemplo, ahora que tenemos fuera de pista en esta fuera de pista de mayo. Tenemos, está la coliflor a punto de desaparecer, una coliflor con un chimichurri de algas, un crujiente de wakame y una baña gauda, que es una salsa base de anchoa. Luego nada, tenemos también una alcachofa, hacemos alcachofa con lacón, hacemos, que es uno de los platitos que os tenía preparados ahora para que probarais también. Qué ricos. Una alcachofa, un caldito de lacón, una especie de bernesa que hacemos con un aceite de lacón, cítrica, y un polvito de lacón, aprovechando también el 100% del producto. Tenemos un platito que antes estaba fuera de pista y como es bastante temporal lo estamos metiendo también en carta ahora, que es también la raya, una base de patata cocida marcadita a la plancha. Seta de temporada, tenemos la raya totalmente desespinada al vapor, jugosita, y luego una salsita que hacemos con ajada también, claro, que plato eso, tirando un poco de la tradición. Eso inspirado en la caldeirada de raya, ¿no? Exactamente. Y me apetecía meter pescado y al final nosotros piensa que tenemos unas tapas siempre por debajo de los 20 euros, es un poco con los precios con los que jugamos. Entonces al final tampoco puedes metemos gran producto, pero por ejemplo la raya es algo que echaba de menos en varios restaurantes. Siempre tiramos un poco a la lubina, tiramos un poco al rape, que son productazos, y la raya no deja de ser un muy buen producto que está Y sobre todo cuando un se ha poquito comido así en la desvalorado. época de él, ¿no? Sí. A mí el mar siempre me gustó, siempre veraneábamos en la zona de Portonovo, Montalvo y tal, y siempre pesca submarina con mi padre. Sí, o sea Me que gusta mucho el mar, sí. Yo echaba de menos, trabajando en Estrellas Michelin, el cliente repetidor. Era un poco lo que echaba un poco en falta. Y aquí al final son 8 mesas, yo siempre salgo a hablar con todas las mesas al final. Siempre les pregunto un poco qué tal y de hecho tiro un poquito de la lengua a ver si hay cositas que no gustan. El muy bien no me vale, quiero saber, quiero mejorar un poquito, entonces siempre acabo tirando un poco. Y al final... El feedback de la... Sí, el feedback real. El feedback real para... Porque, bueno, al final buscamos la mejora continua y yo no tengo la oportunidad de sentarme todos los días a comer en mi casa. Y luego que también es eso, la sensación de casa, de que la gente que viene aquí está en casa. Intentamos que sea un trato súper cercano, al final son 4 o 5 tapas, pero van como por pases. Entonces, bueno, primero te ponemos una, te explicamos el platito, vas disfrutando, te dejamos un tiempo, vamos con otra. Entonces, 8 mesas es más que suficiente, sobre todo para dar el servicio que queremos. Claro. Tú estás en la cocina y la sala, el personal, tanto la cocina como la sala son importantes en un restaurante. Sí, eso te venía contando también. Para mí es súper importante, tanto el trabajo, para mí es un 50-50. Sí que es verdad que hay muchas cocinas en las que es un poco esa rotura de cocina y sala, como si fuéramos dos equipos, y para mí es un absurdo. Tanto el trabajo que hacen ellos, sobre todo eso, Juan ahora con el tema de los vinos, que se incorporó ahora en enero con nosotros, tenemos la misma idiosincrasia a la hora de pensar. Yo busco productos muy locales, muy de la zona, y Juan con la bodega está haciendo un poco lo mismo. Tiene bodegueros súper pequeñitos, pocas botellitas, y su trabajo súper importante también a la hora de explicarte, porque muchas veces igual coges la carta de vinos y no controlas los vinos que hay. Entonces Juan se para, te explica, te pregunta un poco los gustos, y así vienes a probar también eso, tapas un poco diferentes, y acompañarlo también con una oferta líquida también un poquito diferente. Un poco diferente. Sí. Eso está muy bien. Bueno, pues yo creo que solo nos queda decirle a nuestros espectadores que vengan a probar. Y a disfrutar. Porque a mí me pega que este es un sitio para disfrutar. Sí, es la idea. Sí. Muchísimas gracias, Alberto. A ustedes. Bueno, tenemos pescado azul, tenemos rutas para hacer senderismo. Bueno, lo que me dijo la cardióloga que tenía que hacer. Bueno, el vino para las rutas tampoco está mal. De eso no me dijo nada, pero como tampoco me lo prohibieron, queda incluido. Eso, un buen aguacate y hacer ejercicio. Es lo más cardio saludable. Ah, una buena alimentación de la que hablamos siempre en Cousas de Comer, y salir a caminar, a pasear, aprovechando que la primavera, aunque de vez en cuando nos trae alguna lluvia, nos deja siempre, bueno, pues ratos en los que se puede caminar. Y si no, qué caray, somos gallegos, cogemos el paraguas y salimos igual, o con un impermeable. Volveremos la semana que viene y lo haremos como siempre con más cosas de comer y alguna de beber. Gracias por acompañarnos. Evitar usar o coche para as distancias curtas. Elixir produtos frescos e de proximidade. Facer rir á xente que me rodea. Reducir o uso de plástico. Botar unha man a quen o necesite. Aprender algo novo da miña filla todos os días. Gústame ir ao súper. Chámome Kiko Arcas e son fotógrafo de natureza. Gústame que as miñas fotos sexan o máis natural posible. Son moitas horas de campo. A natureza é a miña paixón, a miña vida. En Sousas nos gusta a xente natural, tan natural como a ti.